Opa, xentiña boa. Como andamos, Eu aquí facendo xa, preparando para esta receita. Sabedes que vamos facer hoxe? Hoxe uns mexillóns a sidra. E cuidado ca sidra de Galicia, Que moitas veces temos a sidra idealizada por outros lares e por outras terras. Sí, o cara, o eso. Lembro na miña casa, nas casas había lagares, de sempre os houbo. Eu lembro de cativiño, cando o meu avó, Xoán, facía a sidra e íbamos eu e a miña irmá, Rocío, co vasiño, non sabe, debaixo do pichoco, a apañar, non? A sidra desas. Que claro, mamá avisaba e decía, oye, cuidado con que tomades aí, que despois non saídes do váter. Cuidado con isto. Mexillóns á sidra. Mirade, o que imos a facer é abrir os mexillóns ca sidra. Entón, vaise xuntar aproximadamente un 1% de sidra, porque con ese vapor vai abrir os mexillóns, vai a caer a auga propia dos mexillóns, e aí vamos a ter unha salsiña impresionante, e iso é ouro líquido para formar unha salsa. Unha vez que temos abertos os mexillóns, o que vamos a facer é mesturamos un pouquiño de curry ca fariña e un pouquiño de perixel. Todo iso, pasamos por aí o mexillón, despois en ovo batido e o friximos. E despois, para ter unha base consistente, para decir, bueno, este é o prato do día, é o que temos para xantar hoxe, non? Falta unha pataca, unha pataquiña galega para acompañar ideal, non? Entón, collemos a pataca, primeiro imos a frixila, imos a meterlo noutra bandeixa e imos a formar unha salsiña, pois con unha cebola, un pouquiño de pimento vermello, un pouquiño de polpa de pimento choriceiro, tomate frito e un pouquiño de pimento doce un picante. Ahora vos, e falta a sidra. Imos pasar isto para o seu sitio. E, mentras tanto, chamamos ao gran Rafa Durán, que andará por aí, navegando polos mares, pasando infernos e calamidades. E malo será que él non consiga unha boa ou a mellor sidra de Galiza. Vale. Rafa, onde estás, amigocho? Hola, Xoanqui. Oído no campo, chef, por suposto. Claro que sí, estamos na estrada. Digo eu, porque non quererás que vaya a Asturias a por sidra, non? Non, de eso nada. Por suposto que non, porque aquí na estrada, en Ribela, Santa María de Ribela, teñen unha sidra ecolóxica natural, que quita o sentido. Pide comigo. Fora. Jesús! Corre que chove, Jesús! Bueno, Jesús, moitísimas grazas por recibirnos. Gracias a vos. Bueno, a min encargoume o cociñeiro Xoanqui, como reporteiro recadeiro, que viñera a por sidra. Bueno, tráeme sidra, eu vou onde está a millor. En Asturias hai na boa, pero en Galicia seica tamén, non? Pois sí, aquí na estrada temos sidra desde ano 1000. Sí. Sí, unha tradición histórica. Entón, destas mazás sale todo isto que tes aquí, non? Sí. Contame. Temos sidra, empezamos con sidra natural, al estilo vasco e asturiano, pasamos unha sidra sin gas, vaguas na choiva, logo fixemos unha sidra con lúpulo, por nosos amigos cerveceros artesáns, e unha sidra tipo inglés que é maceiras vellas, con mazás de árbores de 60 anos. Seguro que moita xente na casa estáse preguntando, pero vamos a ver, a sidra non é iso que tomo no Nadal, que fai como champán cando descorchas e fai ruido? Esa é a sidra champanada, é a sidra que va carbonatada e un pouco máis, vamos a decir, industrial. Vale, pero o máis natural é isto. Estos son procesos artesáns con un control de produción ecolóxica. Ainda que tamén facedes algunha con burbullas, non? Sí, ese é o tipo inglés, pero sempre 100% mazá, nada de extractos ni de zume engadido. E ademais, é todo ecolóxico, isto que quere dicir? Que a trazabilidade desde o proceso de elaboración a etiquetado está absolutamente con un respeto medioambiental e controlado polo Consejo Regulador. De comezo a fin? Todo, hasta o abono da planta.
Cal me recomendas para cociñar? A natural, ten un carácter, un Esta. punto perfecto para a cociña. Bueno, Xoanqui, vale entón esta? Correcto, Sí, perfecta. pois aí xa mandamos, graciña Jesús. Gracias. Dá boa conta dela, Por suposto que imos dar boa conta dela. Por supostiño, o dúbidas, amigo meu? No. Bueno, un chisco fai falta para cociñar. Vale para cociñar esta, pero como decían, tamén vale, para pegarlle despois un culín. Con isto, imos a abrir. Con isto, é o que hoxe imos ouvear. Cando rematemos este pratazo. Mexillón, estou moi contento porque ademais, como dixo Rafa e o mestre, non é cousa solamente do norte e da costa cantábrica, non? Aquí no Atlántico salen unhas mazás, cuidado con elas. Comezamos, polo norte, veña, como sempre. Abrindo uns mexillóns. Para abrir os mexillóns, un fondillo de auga ou vapor. Nada de cubrilos, sempre con auga e tal. Un fondillo de albariño, de godello e tal. Ou de sidra. E aquí é cando comeza a proporción. Queredes botarlle ao loureiro unha folliña? Vale, de acordo. Eu non lle vou botar. Vaime chegar. Por qué? Porque quero un sabor máis puro, máis limpo. Non quero mesturar neste momento. Para botarlle loureiro teño tempo tamén con viños, pero como non todos os días, sí que se consume, na miña casa consúmese moito. A miña compañeira a Marga gustalle moito a sidra, e a mí tamén é moi refrescante. E no brao caen botellas. Moi ben, sosteño lavadiños. Para adentro, mirade. Podemos meterlle aquí, se queredes, unha guindilla, un dente de allo, vaise facendo cando comemos así o vapor, e non lle facemos ninguna salsa máis. Son ideas, que dou. Embarcamos con todos. Estou mirando se me coñen todos. Vou vos explicar por qué. Nunca podemos encher de todo a tarteira. Precisamos un marxen. Porque no momento que tapamos, se non temos ese marxen, non vai deixar abrir a cuncha. Vale, igual que me gusta moito as sarteiras para abrir, estáse queixando, porque como teño a tope, agora, vedes, xa mellor. Gústame moito as tarteiras, mellor que as potas, porque se non metemos unha pota o mexillón de abaixo, co peso de arriba non dá aberto, fai unha sobrecocción. É moi interesante o mellor destapar, meter unha culler, levantaros de abaixo, pasalos para arriba, pero aí perdemos todo o vapor. Entón, por iso gústame moito para abrir os mexillóns as tarteiras, as cousas amplias. E aí temos sempre ese marxen para deixar que a cuncha abra sen ningún problema. No momento que vemos que abren as cunchas, retiramos e os temos listos, non precisamos nada máis. E aquí imos frixir unha pataquiña, vale? Para acompañar este pratazo. Aí o temos. Aceite de oliva virxe extra. Candela. 9. Aí. Despois, vou traendo as cousiñas para aquí, porque despois de frixir a pataca é cando comezamos a formar a salsa. E formar a salsa facemos por este orde, ves? Mirade, así, se facemos así xa vai o orde, ves? Non o preparara, pero mira, tal, e finalmente isto, mallao, e que vai así. E isto é para o rebozado dos mexillóns. E para que ten o freno de mau posto. E agora traballamos ca pataquiña. Como queremos a pataca? Escachada? Metemos a escachada, que? Ou en liscos? Que pensades? A ver, pensade como vai quedar no prato. Escachada. En anacos de bocado. Anacos de bocado, que significa? Pois iso, que non precisamos dun coitelo para poder coller un anaco de pataca e leválo á boca. Son cousas, son detalles importantes. Parece que non, pero o comensal agradeceo moitísimo. Moitísimo. Decir, oye, pois mira, é un prato que se facemos este corte xa non precisamos coitelo, solamente un garfo
pois moito máis cómodo de comer para todos. E así, en estes anaquiños, queda perfecto. Que aproximadamente van a ser os anacos que van quedar o mexillón, anacos de bocado. Encántame. Despois isto é xuntar o persoal. E por 4 pavos facemos unha comida, porque agora facemos así para que vexades. Se vos poñedes pola mañán a abrir mexillóns, a frixilos e os deixamos aí reservados, despois no último intre facemos... No último intre non, podemos facelo e no último intre, podemos facer toda a receita e no último intre mangamos a tarteira cos mexillóns, a pataca e a salsa no forno, dejamos unhos meneos, poñemos enriba da mesa, chapó. Vale, adentro ca pataquiña. Veña, a ver ese mexillón. Gústame. O mexillón xa comeza aí a botar o vapor, vedes? Quieto. Outra cousa que axuda. Aquí non destapamos, vale? Intentamos non destapar porque baixo nos o vapor todo o contrario. E moitas veces xa parece que faces unha pouquiña de presión para baixo para que nos bordes da tarteira non salga ese vapor e así adquire como maior potencia, como unha ola rápida. Vedes, xa comeza, non sei se se ve, pero xa comeza a abrir os mexillóns, Xa comezan a abrir, perfecto. Perfecto, encántame facer este tipo de pratos. Son pratos, ademais, que preparas eso, que decía antes. E para min é importante. Bueno, para min é para todos os que cociñamos diariamente. Gústanos cociñar, pero tamén nos gusta estar ca xente. E gústanos disfrutar. Eu creo que é moi importante, sobre todo cando facemos comida para moitos, sabedes? De ter a comida xa un poquinho preparadiña, os domingos non estar agobiado hasta o último momento, ai que me dan, que ainda non sai do forno, ai que teño que facer isto outro, ainda queda poñer a mesa, ainda queda... Bueno, primeiro, para non agobiarse, o primeiro coller a corneta e facer o toque de corneta. Vinde para aquí, ti a poñer a mesa, ti a secar os cacharros que dá, ti a poñer a baixelas. Mamá, aboas, que todo cargades moitas veces, para vos, poñede firme a todo quisqui. O marido, os nenos, ao xenro, a to quisqui. Bueno, xa prácticamente temos as fritidas. Vou baixar un pouco. Se non vai quedar moi crocante por fora e por dentro van a quedar crudas. Entón, o que vou baixar agora o que fixen foi o número 5. Imos a ver estes mexillóns que prácticamente faltalle un minutiño de nada. E buscamos un recipiente para botar estas pataquiñas. Este pratiño é perfecto. Esta escumadeira é a ideal. E tamén preciso un cunco porque aquí sobra aceite para facer esa salsa. Entón, aquí collerame, si non? Non teño un máis grande. Non, cólleme ben. Si, cólleme ben aquí. Moi ben. Mirade, vou vos chiscar un ollo. O único que vou a facer é retirar esta pataca para aquí. Os mexillóns que os teño, aí está, mira. Vedes? Abertos. Que vou facer agora con estes mexillóns? Quieto, que non salta a auga. Quitalos das súas conchas, poñelos aparte e xa retomamos porque vou a rebozalos, vale? Vémonos agora. Que o que fixen? Compañeros, xa estou aquí. Quitei o aceite de aquí, meteno para aquí, porque aquí imos a frexir os mexilóns. Entón, quedeime con un mínimo de aceite para comenzar a facer a salsa. Comezamos co rostrido da cebola. Aquí sal pouca ou ningunha. Por que? Porque o líquido resultante da cocción dos mexillóns xunto ca sidra está salgado. Non está en un punto, está salgado. Vale? Entón aí temos, se non colledes unha culleriña, probádelo, a culleriña a pía, e probades, e así sabedes perfectamente con que cantidad de sal ides a traballar a receita. Polo tanto, o sal prácticamente nin tocalo. Se quedes agora botar un chisquiño aquí na cebola para que sude un pouco, para axudar a apochar un pouco, vale, de acordo. Pero
cuidadiño, cando falamos, non só cos mexillóns, cando abrimos unhas ameixas ou ca auga dos berberechos, eso é auga de mar. Eso ten unha proporción 40 gramos litro aproximadamente, de 40 a 60, por aí. Depende, se no Mar Negro, o mexillón, aquelo xa é brutal. Hago unha conachada, teño que dicir, senón non me vai ben. Vale, pillamos o rollo, non? Ao 7, vamos deixar que se vaya formando todo isto, imos deixalo así pouquinho a pouco, e mentras imos a frixir os mexillóns. O allo. Mesturamos e... A ver, eu corteino así en brunoise, pequeniño e tal, para acabar antes. Tampouco, se queredes, non vos esforcedes tanto. Por qué? Porque despois imos pasar todo isto polo pasador de puré. Quito unha das miñas ferramentas que non poden faltar na cociña. Por certo, facedo onde que irades, pero esta receita imos acabala no forno e en barro. Así que, o fondiño de patá, que esta é unha ración para 2 persoas, que vamos. Facedeo, poñede unha veliña no medio da mesa, abrido un bo viño galego e disfrutade desta receita, por favor. Disfrutade a ben, sede felices. Sorride con 1 kilo de mexillóns que pode valer entre 1,50 € e 3 euros por aí anda o chollo, dependendo de onde sexa. Que, por certo, os de hoxe eran vos. A veces mercas os mexillóns, pero teñen a vianda por dentro que están un pouquiño, sabedes, mermadas. Pero non, neste caso, caralludo, estaba moi ben. Mirade para aquí, non minto. Eran unhas boas viandas. Onde mandaba concha, mandaba vianda. E iso bon. Bueno, seguimos. Isto para a salsa, pero ainda temos que queremos que se faja a ceboliña e máis o allo e o pimento. Entón, por aquí temos fariña. Eu, que a min encántame, vólveme loco, voulle botar para darlle un toque que ademais ca sidra queda pero mallao, curry. Unha culleriña de curry en pó. E se queredes coandro, se queredes algunha erva, se non queredes ningunha, así está moi ben, pero voulle botar un pouquiño de perixel. Vale. Así ben picadiño. E para dentro, e misturamos tamén, Vale. Un pouquiño máis, picamos, aí. Ben picadiño. Aí. O perixel, xa vos lo digo, non me canso de repetilo. Lavade, nada máis chegará para casa, xa lavade o perixel. Senón despois, cando vayamos usar o perixel, como este húmido, a folla vai a pelmazar, non nos vai deixar cortar. Un ollo... Sempre o que temos aquí no lume, Cando pasamos por aquí, damos esa voltiña. E continuamos. Imos aló. Aquí remexemos un poquinho isto. Isto vai coller xa un saborazo tremendo e vai a casar perfectamente co sabor do mexillón e da sidra. Prometido. Prometido. Nótase que teño nenos na casa, non? Cando fago estas parvadas. Que queredes? Eu paso de caralludamente, paso ben. Moi ben. Fora. Aí, oviños. Batemos aquí. Aí vai. Un. Despois, se preciso outro, abro outro. Se non, imos ir traballando un pouquinho a pouco con un. Sal. Metémoslle sal. Paso. Quedes poñer un pouquinho de sal vos aquí e tal. Perfecto, eu paso. Vai estar demasiado salgado. Pimenta, sí. Si vosotros non queredes, non, pero eu sí. Unha pouquiña.
Así. Seguimos, cando pasamos por aquí pola ferretería damos a volta. Ben. Aí está. Moi ben. E agora temos isto aquí. Que me falta? E despois de aquí vai para aquí xa directamente. Poderio mexillón. Acá, e listo. E isto para aquí. Outro garfo. A limpeza é importante. Xa sei que ainda non manchei nada, pero para previr, para que non se manche, ou para manchar o mínimo posible, son estas cousiñas que facemos. Sabedes quen sabe isto, estes truquiños? Quen ten que limpar despois. Eses son os que saben estes truquiños. Quen ten que limpar despois son os que fan e se molestan en arrimar estas cousas, sabedes? Paciencia. E isto xa podemos ter feito, vedes? Xa pola mañá, xa podemos ter a salsa lista. Despois, unha vez que temos a salsa lista, o que podemos facer é cubrir a pataca con esta salsa para que non sufra a pataca frita aí no co oxígeno en contacto. Entonces, por eso digo que é un prato que podemos ter pois xa prácticamente listo. Bueno, mirade, termino de rustrir isto. Vou freír un mexillón e despois vou continuar co resto. E así vedes como se fai o labor. Pero bueno, vedes por onde vou. Cuidado, o mexillón así directamente, sin salsa, sin patacas, sin nada. Quitamos de aquí despois de freír. Fantástico, metemos aí uns escarbadentes e tal, para que cada un teña o seu. Facemos unha brocheta con unha froita, ou con unha froita non, pero con, bueno, un tomate de froita, con un tomate de reixa ou así, facemos unha brochetiña de mexillóns fritos, quedan espectaculares. Pensade que isto é un xeito, é unha receita máis aberta, eu estou dando unha idea. Temos o aceite quentiño. Aí vai, veña baila. En tempura, tamén. Moi ben. Veña por outros. Veña por outros. Quieto. Fora. E fora. Bueno, compañeiros, quedame un pouquiño de chollo, vale? Aquí. O chollo de avanzar a receita. Pero isto é o que queremos. Vedes? Ni máis, ni menos. De aquí para aquí. Salta pola auga. Pero bueno, non vos preocupedes. Canto máis escoedes isto, menos problema vai ter. Eu que ando a correr. Vémonos agora. Vou frindo isto, vale? Veña, de agora. Ben. Teño aquí o cámara de estribor, David, que cada vez que fago así estes torradiños, claro, o arrecendo que vos comento non é unha coña, e quere meter aquí a culler, non? E meter a culler e dicimos, que cousa rica, así sin máis, sin máis, isto é parte dela. Vale, mirade, proseguimos con un pouquiño de pemento doce, un pouco de pemento choriceiro ou ñora. Isto dalle ese toque ácido que mola moito. Pasamos un pouco, imos a subir. Corremos a traballar. 5, 6, 7. Aí está. Agora, comezamos a formar este marmelo, vedes? Isto é super interesante. Moi ben. E daqui, vou por culleradas. Temos un par de culleradas de tomate frito. Se o tedes na casa, mellor. Eu o que fago tomate frito por cantidades industriais. E despois quitolle toda, paso ben por un chino, e quito todas as sementes e consigo isto. Bueno, o que hai aquí agora é brutal. Como ligamos todo este sabor? Ca sidra e a auga dos mexillóns.
Imos a ver se chega. Damoslle así unhas voltiñas, vale? Pouco a pouco. Eso é. Aí temos, compañeiros. 6 baixei, un pouquiño máis, e un pouquiño máis porque isto vai evaporar, Un chisquiño máis. Vedes por onde vou, verdad? Bueno, o de pasar polo pasador de puré é unha pixadiña, non? Porque isto emborcamos aí e queda perfecto. Mirade, frixín todos os mexillóns. Ora contádeme, aquí vamos a facer a receita que estamos falando. Pero isto non se come así. Vosotros sabedes o rico que está isto? Co sabor do curry e demais. O que falaba antes cun escarbadentes poñeda así de pinchiño. Isto é unha maravilla. Así tal e como está. É unha maravilla. E ainda encima, eu vos invito con curry, porque pega moi ben ca sidra. Pero se non, con aquela especia que irades. Pasador de puré. Vou a pasar para aquí isto, porque así facilite mo chollo. E collemos esta salsiña. E daqui vai para baixo. Non quero mancharme, porque sempre me mancho, acabo manchado. Entendedes por que me sale esta cara de parvo? A parte da que teño. Cando son feliz, que se me pongo o sorriso na faciana. Aí eu non podo, aí xa le entra a risa tonta, non sabes, como os neniños que... Pois entendedes porque eu penso que non foi falta agora mesmo que vosotros ulades nada, Eu penso que tedes moi claro o que está pasando nesta cociña, Moi ben. Seguimos, vamos baixar isto. Bueno, deixádeme rematar. Vou pasar ben, todo isto polo pasador de puré, ben pasadiño. E daqui o único que vou a facer é meter no forno. No momento que o forno comece o chup-chup por aquí polos bordes, retiramos e listo para comer. Vémonos agora, amigos. Un chisco dun ollo. Agora. Abrimos os mexillóns, cun vaso de sidra reservamos as viandas e o caldo escoado resultante. Nunha tixola friximos as patacas e reservámolas nunha tarteira para o forno. Rustrimos a cebola, o pemento, o allo e incorporamos o pemento chouriceiro, o pemento doce e o tomate frito. Ligamos a salsa co caldo, pasamos todo polo pasador de puré e incorporamos a tarteira. Por outra banda, rebozamos os mexillóns e xuntamos ca pataca. Enfornamos ata que levante o fervor e listo para comer. Directamente do forno. Encántame. Mira a pintaza que ten isto. Ahora decídeme se isto non se come así, xa directamente, ou podemos darlle esa reviravolta en convertilo nun pratazo. Aquí sí que non aquí pido perixé, Esa cousiña fresquiña, sabedes, non é botar por botar, sabedes que eu non ando con estas conachadiñas. Pero aquí sí que o pide. E como digo eu, poñer, non sei, unha veliña no medio de tal, ou se non, en vez de unha veliña e esas historias, poñer dúas copas e unha botella de bo viño galego, e temos aquí un xantar de 7 estalos. Vémonos outro día. Lembrade de ser felices, Sorride.